Moi boas. Mirade que vos conto. Hai quen pensa que conducir un Lamborghini 400 cabalos, non sei cantos centímetros cúbicos, que é unha pasada. Que impresionante. E os hai que dicen que non, que 400 cabalos pola Gran Vía para adiante, pois que non é tanta pasada, non todo o mundo ten a opción de probar un Lamborghini no circuito. Eu non o sei, eu nunca probei un Lamborghini, entón como nunca probei un Lamborghini, non sei se mola ou non mola. Do mesmo xeito, hai quen dice que un punteiro electrónico non vale para nada, non, vale. E hai quen di que sí. En todo caso, aquel que nunca tivo, non é collelo, tocalo un pouquiño, non. Aquel que nunca tuvo un punteiro electrónico non pode entrar no debate. Pode entrar no debate ficticio do que el considere que pense, pero non pode entrar nun debate. Un debate ten que entrar quen sabe, que non ten, que non usa, non quen non o usa. Iso penso eu. Afinado en do ou afinado en re. Dame igual se soa millor, se sona peor, se é parecido a gaita, se non o é, si bemol. Dame igual, non podo entrar nese debate. É unha ferramenta fantástica. Sol. Todos con ronco, podemos tamén facelo sin ronco. Todas as composicións que fixen, e foron moitas, ao longo de 5 anos, é dicir, 6 anos da pandemia, as fixen con punteiro electrónico. Todas as composicións as fixen con punteiro electrónico. Por que? Porque co que máis horas voto, porque voto moitísimas horas con el. Eu a 1 da mañá estou tocando un punteiro electrónico no salón da miña casa. Entón, as horas que nos ofrece unha ferramenta destas non nos ofrece a gaita. A ver, o gaiteiro pode tocar a gaita sempre que queira, pero non sempre que queira. De noite non podes tocar a gaita, nun piso non podes tocar a gaita. É dicir, punteiro electrónico ou unha ferramenta electrónica nos dá a posibilidade de facer cousas cando coa gaita non podemos. Igual que unha guitarra electrónica ou un pito electrónico nos dá un tempo que de outro xeito non podemos. Entón, falar ben ou mal del é absurdo se non o coñecemos, se non estamos traballando con el. Non podemos dicir, ou non está ben que digamos, se está ben ou está mal, se non o temos. Se o temos podemos dicir, pois mira, eu o teño e isto non vale para nada. Ou eu o teño e isto váleme de moito, pero non telo, non nos pode dar esa capacidade. Porque non sabemos o que falamos. É o conto do Lamborghini. Eu non podo falar se mola un Lamborghini ou non mola un Lamborghini. Claro que mola, é bonito. Hostia, que bonito é o Lamborghini cando... Igual que un punteiro electrónico deles. Mira que bonito. Mira. Son bonito, unha ferramenta bonita. A mí non me gusta. Tampouco me gustan moitas cousas, hai que joderse. É dicir, é unha ferramenta moi interesante. O Lamborghini non o sei. Non o sei. Alá os debatidores de Lamborghini. Igual poden estar debatindo cos debatidores de punteiro electrónico que non teñen punteiro electrónico. En fin, veña, Pilarín.